Gozar da cultura nun marco incomparable. Este é o principal obxectivo do Festival de Narración Oral Atlántica, que recalará en Outes os días 6 e 13 de xullo. A primeira sesión correrá a cargo de Yoshi Ioki, que levará os seus contos de Xapón ata Broña. Unha delas vai ser aquí, neste espazo patrimonial de grandísimo valor que inauguramos o ano pasado. Esa vai ser Contos de Xapón de Yoshi Ioki, o sábado 6 de xullo ás 8:30, e a seguinte vai ser o sábado 13 de xullo ás 8:30 tamén, na terraza do Náutico do Freixo. E ali poderemos escoitar a Cris de Caldas e a Amor Herrera. Nesta segunda xornada, a narración mesturarase coa música no espectáculo de ida e volta que fusiona tradición galega e cubana. Amor e Cris, que aquí temos esa cousa, non? Unha galega cunha cubana que ven de Cuba para Galicia, unha galega que estivo de ida e volta, por eso así se chama, e que seguramente tamén a xente vai disfrutar muitísimo, porque máis traen música, cantan, bueno, vai ser unha sesión formidable.